O 30 de novembro do ano 2000, a muralla de Lugo foi declarada pola UNESCO Ben Patrimonio da Humanidade. O vindeiro luns celébrase o 9º aniversario. Para conmemorar esta data tan significativa, o Concello de Lugo organizou un concerto do Grupo Milladoiro no Auditorio Municipal. O alcalde da cidade fai balance positivo destes 9 anos e pensa xa na celebración do 10º aniversario que vai coincidir co ano xacobeo. É o monumento máis fotografado da provincia e desde que foi declarado Patrimonio da Humanidade un dos máis visitados de Galicia. Eu creo que a muralla convertiuse no santo e seña da nosa cidade. Cando se fala de murallas antes, só se falaba da muralla de Ávila. Hoxe fálase da muralla romana de Lugo, pola súa antigüidade, polo ben conservada que está, polo ben tratada que é e porque ademais é a que lle dá vida a esta cidade. O recoñecemento da UNESCO non só contribuiu á promoción da muralla romana, senón tamén a que os propios lugueses a valoren máis. Desde fuera sí que se conoce un poquito más. Hay gente que ya sabe que hay aquí una muralla, que antes no se sabía. Y que le demos más valor nosotros también, me parece. Yo estoy muy contenta, porque se lo merece. Yo, que vengo a andar hace muchos años, desde entonces vienen muchos más turistas, extranjeros y españoles, a andar por aquí, o sea que es más conocida. Aún tenía que ser más. Neste 9 anos acometeronse numerosas melloras, entre elas o alumeado interior e exterior, pero aínda queda traballo por facer. Eu creo que sempre se pode facer máis. E logo a conservación, eu creo que tamén é importante. E creo que había que reparar un pouco máis nela. Irmanada que a Gran Muralla de China desde 2008 desperta curiosidade entre estes dous chineses de Pequín, que ademais de fotos levan ao seu país un mellor coñecemento do monumento lugués. ¿Es España solo aquí? Muralla aquí. No hay otro. Romana, tan antigua no, es la más antigua, es la más antigua de España. Sí. Está bien y es muy antigua, muy buena, muy bonito. Outros, sin embargo, xa saben da importancia deste monumento, como é o caso deste guineano. Sí, lo he leído en el libro, en un libro. En 2010 coincidirá o 10º aniversario co ano xacobeo. Desde o Concello de Lugo xa están a traballar para aproveitar ao máximo esta grande oportunidade. Na medida que a muralla é coñecida, Lugo tamén o é. Polo tanto, eso nos beneficia a todos. Si o ano que ven, o ano xacobeo, un ano de tanta importancia turística para Lugo, para Galicia e tamén para Lugo, pois temos que celebralo da man do xacobeo. Non nos imos oscurecer uns aos outros, ao contrario. Pero antes festexarase o 9º aniversario co concerto de Milladoiro o 30 deste mes. Romano, xa que medio cento de alumnos do Colexio Rosalía de Castro de Bóveda fixeron un percorrido pola muralla, grazas ao programa Kilómetro Cero. Os rapaces de idades comprendidas entre os 6 e os 12 anos tamén tiveron ocasión de visitar o Centro Histórico de Lugo. Pareceu moi bonita, moi grande, larga e alta, que medía 2 kilómetros de largo. Eso parece moito? Sí. Construíron os romanos para defender a súa cidade. O que nos parecía interesante, yo hai nenos de Bóveda que viñeron moi pouco a Lugo. Entonces, pois, e tamén porque están familiarizados co senderismo rural. Bueno, non nos axudou moito o día, pero bueno, fixos o que se pudo. A sala que era a máis grande, que é a que máis figuras tiña, e luces, a que máis, e despois os outros santos. Había tamén monedas para que se lle querías encender unha vela ou se querías rezarlle. Esto que ves aquí é a Junta de San Vicente, que hai en algunha época que depende en cada liceo e botaba viño en vez de auga.
O Plan Estratéxico da provincia de Lugo será entregado a finais de decembro aos grupos políticos provinciais e ao presidente da Xunta. O documento ofrece por vez primeira unha visión real e global da provincia para impulsar o desenvolvemento de Lugo. O titular da Deputación e o director de Caixa Galicia xunto ao equipo redactor presentaron este mércoles as principais liñas de actuación do plan. O Pleno da Deputación de Lugo decidiu instar a Xunta de Galicia a cumplir os prazos para a construción dos accesos ao Porto Seco de Monforte. Na sesión ordinaria celebrada este martes, a Corporación Provincial aprobou por unanimidade o Plan de Comunidades Veciñais de 2009. Cerca de 300 asociacións poderán realizar obras por un importe total de 3,7 millóns de euros. Alcaldes e traballadores municipais da provincia participaron este luns na xornada sobre a Lei de Pagos e Fondos Europeos. No acto que inaugurou o deputado de Área de Cooperación cos Concellos, Antonio Gato, analizouse a vindeira entrada en vigor da Lei de Servizos de Pago. Os establecementos rurais das tres reservas da Biosfera e do Courel terán un distintivo de calidade propio, a marca Lugo 2, ou así anunciou este xoves a deputada da Área de Economía, Regina Polín, na inauguración dunha xornada informativa dirixida aos profesionais do turismo rural medioambiental da provincia. No Día Internacional contra a Violencia de Xénero, o Concello de Lugo organizou unha concentración e unha ofrenda floral diante da Árbore da Vida, na memoria das víctimas desta lacra social. Na Praza de Santo Domingo, o presidente da Deputación leu unha carta dirixida ás mulleres. Os actos complementáronse coa presentación na Casa Consistorial do libro Todas as cousas son imposibles mentras o parecen, escrito polas historiadoras Pilar Rodríguez e Mercedes Vázquez. Autoridades e representantes de distintos sectores económicos e sociais acudiron á inauguración das obras de accesibilidade das novas dependencias da sede de Asnais, en Lugo. O centro conta con 7 novas habitacións adaptadas que mellorarán a calidade de vida dos residentes. O proxecto contou coa financiación da Xunta, a Deputación de Lugo e entidades financeiras.